Ola, son Elia, son alumna en prácticas do Museo das Peregrinacións de Santiago e hoxe veño a falar da miña peza favorita. A miña peza favorita é este cadro de aquí que representa a conversión da raíña Lupa ao cristianismo tras a volta do pico sacro dos discípulos do apóstolo Santiago. É a miña peza favorita porque me recorda a unha representación teatral que tiña lugar no pico sacro cando eu era pequena e que miña avoa sempre me levaba a ver. Esta representación falaba precisamente desta lenda, a lenda de Traslatio, e ademais da representación, o feito de lembrarme o pico sacro fai que me lembre de todas as tardes de verán que subía ca miña familia arriba do pico sacro e buscaba a miña casa dende ali. A verdad é que é algo moi importante para min porque ademais é o primeiro que vexo salir da casa e o que sempre vexo cando volvo á miña casa. Entonces, tamén me fixo ver que cando unha persona mira unha peza, cada un ve unha cousa distinta e ve o que lle lembra as súas vivenzas, a súa infancia e a súa vida, e me parece que iso que fai as pezas tan únicas e tan bonitas porque ninguén ve o mesmo cando ve unha peza.